Din que a sorte soe aparecer cando menos agarda, así que nos hoxe fomos buscala a Vila García. Nesta administración da Rúa do Río xa se nota que non queda nada pro sorteo da lotaría de Nadal, que máis e que menos hai daqui cun décimo como mínimo pro gran sorteo do día 22. Hombre, aí sempre compro 3 ou 4 décimos. Tiña números moi altos e quixen vir comprar un pequeno, un número baixo. A veces se enjaña e me toca. He comprado 2 décimos, igualitos. Agora de momento collen un nada máis, que está a cousa moi críticamente. Moitos mercan pola tradición ou polo bonito que é compartir un décimo coa familia ou as amizades. Pues suelo compartir con las amigas y tal, por lo que surja, yo que sé, a lo mejor son 30 euros así repartidos, pero sabes, 4 euros por aquí, 7 por allá y así. Iso sí, sabendo que as posibilidades de mercar o décimo do gordo son máis que reducidas. Si está de tocar, como suele decir, toca. Con 1 euro como con 20. Pues llevo 60 y tantos años y la verdad, me debió de tocar una vez un reintegro. Nada, e ahora veño non me toca nada. Nesta administración xa levan días notando máis afluencia de público na conta atrás pro sorteo. Ahora van arrancando outra vez, estuveron aí un poquinho paradas despois de verán, pero ahora volve outra vez a venderse máis ou menos, sí, como ano pasado. E aínda que a moitos dalles igual, hai terminacións que sempre gustan máis que a outras. Como sempre, o 13 é a máis solicitada, moito 5, 75 e logo a fecha do ano, o 25. Este ano sí que foi a máis solicitada tamén. De media, cada un de nós gastará uns 76 euros na lotaría de Nadal. A cambio, podemos facernos cun premio gordo de 4 millóns de euros a serie. Tengo que cambiar de coche, me parece ya. Pero tengo una persona muy especial que es mi ahijada, a la que le ayudaría a comprarse su casita, por lo menos que sea de ella. A mí lo que más me gusta es viajar y después contribuir. Quizá crearía algún tipo de verdad, de ONG o alguna cosa así, para ayudar. Con todos esos cuartos, pues ayudar a las ONGs. E que farías co premio gordo se toca? Ui, moitas cousas. Teño falta de cartos, moitas cousas. E ollo, se 22 a sorte decide pasar de longo, xa saben que temos unha segunda oportunidade en Reis coa lotaría do neno. Tamén, sí, vai empezando, vai arrancando, sí. O que pasa é que sempre queda un pouco aí hasta o final, mentres non toque a de Nadal, hai que esperar a de Reis, pero bueno, hai xente que xa se vai adelantando tamén. E se nin tampouco para daquela facemos fortuna, xa se sabe que o caso é ter saúde e poder seguilo contando un ano máis.